Cada vez que fago un vídeo sobre kéfir, surgen moitísimas dúdas e quero vos axudar a aclarar algunhas. Pregúntame se isto é parecido á ricota. Para nada. Isto é un fermentado, é leite fermentado por acción de unhas levaduras e bacterias que están aquí, que viven en comunidade e que se chaman nódulos ou nódulos de kéfir. A ricota faise con un cuajo a partir do suero do leite que queda despois de facer queixo, pero non é un fermentado, non é un probiótico. Despois tamén me preguntan por que non fago un vídeo facendo a tarta de queso con queso kéfir. E a verdade é que xa o teño no meu canal. Só tendes que poñer en YouTube, na lupa buscadora, Nuska tarta queso kéfir, por exemplo, ou Nuska kéfir. Xa che van a aparecer todos os vídeos que fago eu que teño sobre o kéfir, porque aí sí que me esplaio a explicarvos cousas, O sea, os vídeos que teño no meu canal de YouTube son para explicar ben e extendidamente todos os procesos das cousas que vos explico aquí en vídeos cortos. Tamén hai que me pregunta se isto é de agua ou de leite. A agua na miña casa é deste color e o leite é deste. O queixo feito con kéfir non ten demasiada acidez, pero iso vai a depender de como fixeras ti esta primeira fermentación. Se o teu kéfir xa é ácido, fermentou demasiado, ou a cantidade de nódulos que tes no teu leite e o tempo que o deixas non está compensado, entón volvese máis ácido. Se o teu kéfir non é ácido, o queso tampouco vai a ser ácido. Isto non é ácido, home, sí que ten un toque ácido. Non é o mesmo que tomar leite ou yogur. Ten un pouquiño de acidez. Porque é un fermento, está fermentado. E despois, outra das cousas que me preguntades un mogollo é onde conseguir os nódulos para facer o kéfir. Existe unha lei non escrita que o kéfir, os nódulos de kéfir, non se deberían de vender. Deberíachos de regalar alguén de boa fe que os teña xa. Tendes que buscar alguén cerca de vos ou poñer nas vosas redes sociales: busco kéfir, busco nódulos de kéfir desesperadamente, e vos lo dá. Dicídelle que dixo Nuska que isto non se vende. Se despois de todo isto ainda queredes máis información, ide ao meu canal de YouTube, porque ali encontraredes un montón de vídeos, pero de verdad para aburrir, sobre todos os cuidados, como se fai, como se consigue, como se fai o queso, como se fai o requesón, como se fai o queso de cortar, como se fan recetas. Ide ao canal de YouTube e de paso suscribídevos.